Xa está aberto o prazo para solicitar as 1.750 prazas do programa Lugo Termal, con descontos de entre o 10 e o 20% nos 4 balnearios da provincia, os de Lugo, Pantón, Palas de Rei e Guitiriz. A Deputación destina preto de 122.000 euros nesta edición, un 30% máis que na anterior, co obxectivo de favorecer o benestar social e o turismo termal. Para ser beneficiario é necesario estar empadroado na provincia de Lugo, ter 50 ou máis anos, valerse por si mesmos para as actividades da vida diaria, non padecer alteracións do comportamento nin ter algunha contraindicación médica para recibir os tratamentos termais. Poden acudir cun acompañante que tamén terá oportunidade de desfrutar dos descontos aínda que sexa menor de 50 anos. Haberá dúas modalidades, unha con estancia na que se ofrecen 15 técnicas termais e outras en estancia con 30 técnicas. As persoas interesadas poden rexistrar a súa solicitude ata que se esgoten as prazas. Atoparán o formulario de inscripción no boletín oficial da provincia do sábado 30 de novembro ou na sede electrónica da web da Deputación. O formulario deberá presentarse xunto cunha fotocopia do DNI en calquera rexistro oficial ou a través da sede electrónica da institución provincial.